A partir do vindeiro xoves, Expourense convértese no epicentro do turismo enogastronómico da Península Ibérica, reunindo 70 expositores e con 4 países representados: España, Portugal, Venezuela e Perú. A principal novidade deste ano é a recreación dun gran mercado enogastronómico con pratos galegos e internacionais. Este espazo conta cunha dúcia de postos e cunha zona central de restauración onde os visitantes poden elixir entre cociña venezolana, mexicana, peruana e, por suposto, galega, con opcións como o polvo a feira, marisco, callos, empanadas, queixos, embutidos, xeados e sobremesas. Comentarlles que a entrada ao evento seguirá sendo gratuita. A participación en calquera das 100 actividades que se ofrecen no programa deste ano tamén será gratuita, suxeita ao aforo. Como presidente dos placeiros, quero agradecerlle ás autoridades, aos cociñeiros, a presencia hoxe aquí neste acto de presentación de Xantar, pero sobre todo quero en nombre dos placeiros agradecer a exaltación do produto local que están facendo hoxe aquí. Eu dixen cociñeiros, pero debían dicir clientes da Plaza de Abastos, porque habitualmente os seus produtos nos seus restaurantes son comprados aquí na Plaza de Abastos. Quero facer unha mención especial a Rogelio, como presidente de Expourense, e de haberse acordado nun momento tan difícil da Plaza de Abastos, de acordarse da Plaza de Abastos e, sobre todo, de acordarse dos produtos que aquí vendemos na Plaza de Abastos. O noso produto é un produto local, autóctono, que dá vida a 200 personas aquí na Plaza de Abastos, pero sobre todo dá vida aos alrededores da nosa ciudad. É ese produto que vende fora. Gracias, miles de gracias, moitísimas gracias por ensaltar o produto da nosa Praza de Abastos. 26 anos de Xantar. Xa está Ourense, Xantar, xe é un binomio que está perfectamente integrado na nosa sociedade do día a día. Promoción de produtos do agro e do mar. É un escaparate maravilloso Expourense para poder achegarse e comprobar a riqueza e a verdade deses produtos que además sirve de promoción. Poñer en valor todo o traballo que se está facendo por 26 anos máis de Xantar, a animar a xente a que se achegue desde o 20 ao 23 a Expourense a disfrutar dunha experiencia e a coñecer toda a oferta que van a ter nesos días en Xantar 2025. E gracias a Xantar e a feiras como esta, Ourense está posicionada a día de hoxe gastronómicamente e non fai falta máis que ver os fines de semana ou durante toda a semana os restaurantes como cada día se nutren máis do turismo e como valora a xente da fora a nosa gastronomía. Chegado o mes de novembro, chegado o outono gastronómico tamén a Ourense, pois Xantar xa se espera. E se espera este ano para ese sempre salón internacional de turismo gastronómico, que é o único salón internacional da Península Ibérica, e polo tanto algo debemos considerar, algo debemos apoiar e entre todos o podemos facer. Pasou San Martiño e esperamos Xantar. 70 expositores, 63 bodegas, 4 países e 3 restaurantes. Mellor referencia para este fin de semana próximo non o podemos ter. Eu decir que é un placer estar hoxe aquí presentando Xantar como presentamos en outras ocasións, poñendo en valor tamén dende as competencias da Dirección Xeral de Comercio pois o labor que está desenvolvendo dende sempre e en esa búsqueda e procura desa cooperación interinstitucional que se consigue especialmente desde Expourense. Eu digo sempre que é a casa de todos os ourensáns, porque aí están todas as institucións públicas e privadas, pero tamén en este ámbito, dende as nosas competencias da Dirección Xeral, no ámbito da defensa do que é o produto nas plazas de abastos. O mercado enogastronómico acollerá concertos todos os días do evento. Os grupos, pero non equivocarme, Sete Rojo, Gintonis, Teño Sede e Movilla e Los Irrepetibles actuarán de xoves a domingo por esta orden.
Estes concertos complementaránse con actuación de danza tradicional portuguesa e música venezolana, sin faltar tamén a galega.